voulle dar unha reviravolta á cabeza con todo isto que falei da socialización neoliberal. Vou traer a Kant, a persoa como un fin en si mesma e non como un medio. É iso que dixo eu, que eu comento no vídeo onde falo de Jung, cando ti xa non tes nada que dar, ou decides, dis, vou quedar así. Quedan de arredor de ti as persoas que te ven como un fin e non como un medio. Se as persoas, cando a ti che pasa algo, tes un problema da hostia, desaparecen, está claro que non te vían como un fin. Non te recoñecían con eso que Kant chamou a dignidade humana, que é intrínseca ao ser humano. A miña idea é que o ser corpo humano neoliberal, perfectamente adaptado, non recoñece a dignidade humana. Non te ve como un fin, vete como un medio. Se non recoñece a dignidade humana, non recoñece a súa. Sociedade deshumanizada nese sentido. A cultura do next. A persoa que cree que ti és sustituíble por calquera outra persoa, pois tamén cree que ela é sustituíble, que é igual que a calquera. Non recoñece a súa dignidade e a grandeza que é ser un ser humano. Das ideas de Kant tamén podemos sacar a idea de que quen transgrede a túa dignidade perde a súa. Quen tenta transgredir a túa perde a súa. A persoa que usa os vínculos polo que me dá, dame igual, esa compañía, sexo, contactos no traballo, por exemplo, eu sempre o vin. Prospección. Busca persoas que che dean outros contactos ou, sí, que poidan ser clientes da nosa compañía e tal. Persoas non como un fin, senón como un medio para facturar. Aí é moi evidente. Vale, pois isto, ti vas ver que hai grupos de persoas que se din amigas, amigos, que non o son. É isto, para o que me sirven, para o que me valen, e cando non me valen, next. Non queren asumir a responsabilidade de vincularse cas outras persoas. E aquí entra a liberdade de Kant. Hoxe parece que a liberdade é non ter responsabilidades. Pero se o vemos desde Kant, a liberdade é xusto o contrario. A liberdade é asumir responsabilidades. E entra a moral. A moral non como unha cousa así obsoleta, senón a moral humana que parte de que eu teño dignidade. E todas as persoas a teñen. E aí xa nace unha moral humana que respecta esa dignidade. A persoa como un fin en si mesma. Se ti rompes esa responsabilidade, non és libre. Mais ou menos, para velo desde Kant. Se eu actúo de acordo cos meus valores, cos meus principios, esta idea que dixo eu hoxe, o cínico ilustrado ten un bo discurso, pero traizoa o seu discurso case todos os días da súa vida cos seus actos. Esa persoa está ás pensas do exterior. Logo non é libre, é escrava do que os outros decidan, según el next, agora aténdote, agora non te atendo, agora... Pois tamén é escrava do que a outra persoa decide. O meu exemplo do Manta e Festival é isto. Se ti tiñas o tipo de vínculo que fose, eras miña amiga ou o que sexa, e traizoaches, traizouse ela mesma, non? Polo que sexa,
Porque naquel momento iache mellor quedar mellor con aquel que comigo, que co... Logo, por exemplo, estás ás pensas do que eu faga con iso, do que eu decida. Pero cando ti actúas de acordo ca túa moral, ti non estás ás pensas de ninguén. E aí sí que se produce esa cousa case máxica, onde é imposible que un ser adaptado a esa maneira de vivir estea na miña vida. Porque a miña persoa vai me facer caer sempre nunha incoherencia que eu non soporto. Porque eu si me sinto humana. E a miña dignidade e eu mantela, sostela, reivindicala e exercer liberdade desde esa dignidade non pode estar en conflicto. O conflicto non é coa persoa. O conflicto é meu interior sobre, por exemplo, ter unha conversa, hola, como che vai, cunha persoa, sabes, que non me está vendo a min como un fin. Que a veces é tan fácil como a validación. É o de, home, a ver, é que non se lle nega a nadie unha hola, como estás, se a coñeces hai 20 anos, que me dá igual. Porque hai unha autotraizón en facer iso. E eu non o quero facer. A min non me dá a gana. Eu aí son libre, soberana. E a persoa que anda así, pois está a expensas da miña soberanía. Podémolo ver como territorio, non como a persoa que se che pon xusto ao lado ou detrás, ou fai un esto para pasarche por diante e dicir, mira que guai son. Vémolo así, como se fose territorio. Queres invadir o meu territorio, pero eu son soberana. O meu territorio está defendido na miña coherencia. En Kant, a coherencia non é algo estético. Fixen isto, cumplín ca miña palabra. Senón, é un vivo de acordo con todo iso que padrico, con todo iso que para min é importante. O máis importante sempre son as persoas. As persoas somos o máis importante. Como a fin. Non para que me sirves. A imposibilidade de que ti, desde a túa coherencia, poidas relacionarte con persoas que non a teñen. É a idea de protexerte. Protexerte quere dicir, eu non podo ter na miña vida persoas que a cada paso que dan fanme replantexar como manteño o equilibrio cos meus principios morais. E aí entraría a ética. Estarían os principios morais, aquilo no que eu creo. Creo que isto é así. E despois está a ética. Eu actúo desta maneira, que concorda cos meus valores, con esa moral que está en min, sabes? Que é o máis importante. Porque se eu son un fin, a miña moral é o máis importante. E a ética, todo aquilo que eu decido facer para estar de acordo comigo, eu non podo ter persoas que me fan andar remexéndome para soster iso. Tes que rodearte de persoas que non te fan parar hostia, agora se lle sigo o rollo parece que me descoloco, non? Esta idea de manterte no teu centro. Pois traído a iso. Manterme no meu centro é que eu non teño que estar xogando a nada que me faga, por exemplo, actuar dunha forma
que non concorda. A coherencia como unha forma de estar no mundo, non como algo estético. Eu actúo de acordo comigo, co que para min é importante. E non podo ter persoas que parece que te están provocando, e isto sí que se sinte, para que ti actúes mal, que actúes dunha forma que non é correcta contigo. Para ti contigo. As persoas que te colocan aí, para min, non te están vendo como a un fin, están te vendo como a un medio. Mesmo a manipulación e toda esa toxicidade para ver que ti tamén actúas así, ao chou. E iso confirma que eles fan ben. Onte falaba eu cando fixen o Camiño de Santiago. Hai unhas pulseras que venden que din el camino es la meta. A meta da túa vida tamén é o camiño, é a vida mesma. E cada cousa que fas é a túa meta xa. Cada vez que ti és incoherente, actúas ao chou, apareces, desapareces, te desentendes, non? As persoas como son para ti un medio, se non che están dando, pois xa está, non me interesa, non? Esa xa é a túa meta. A túa meta, o sentido todo da túa vida, xa é ese. Que ti vas ao chou. Ti non és libre. Estás ás pensas de que aparecen outras persoas que dan, de que aquelas persoas que usaches, claro, agora non vai a dárselle por, non sei, facer algo, dicir algo, irche ali, ou meterche un puto corte en calquera momento. E hai aí como unha especie de libre albedrío que é provocado por esa sumisión organizada, onde as persoas actúan de acordo a unha nova moral que é a moral de non recoñecernos humanas.